Saudos desde Outeiro de Mondoforte. Como membro do colectivo Mondoñedo do que tamén forman parte Francisco Piñeiro e Antonio Reigosa, coorganizador xunto coa Asociación a San Lucas de Mondoñedo e Poesía, quero convidalos a asistir o vindeiro domingo 1 de maio á terceira edición do Festival Poético Musical Mondoñedo e Poesía. Comezaremos ás 6 da tarde na Praza da Catedral cos poemas nas rúas recitados por poetas mindonienses como Margarita Bermúdez ou Xosé Ruiz Leivas e polos gañadores da última edición dos concursos de creación poética Díaz Jácome e Leiras Pulpeiro que organiza o Concello de Mondoñedo en colaboración coa Área de Cultura da Deputación Provincial de Lugo. Estas intervencións nas prazas, tamén na do Concello e na Jaime Cabot, contarán ademais coa participación do coro Mestre Pacheco, dirixido por Xulia Nogueira, que nos ofrecerá cancións compostas por Xan Carballal baseadas en poemas de Leiras Pulpeiro, Cunqueiro, Noriega Varela e outros poetas mindonienses. Xa ás 8, no Auditorio Pascual Veiga, terá lugar un espectáculo onde os versos serán recitados, cantados e proxectados, no que participarán voces tan destacadas do panorama literario galego como Darío Xoán Cabana, Lucía Aldao, María Lado ou María José Fernández. A música sairá das guitarras e as voces de Carmen Rodríguez Laje e César Morán e do xa citado coro, e a videocreación correrá a cargo do artista plástico Xosé Arteaga. Ao remate do festival haberá unha homenaxe ao bispo mindoniense e poeta asturiano Manuel Fernández de Castro, un dos primeiros recuperadores da lingua, no que participará un representante da Academia da Lingua Asturiana. Os asistentes recibirán unha publicación non venal con poemas de todos os participantes desta terceira edición que foi tratado gráficamente e maquetado por Ernesto González Torterolo, Nachoc e Daniel Caixigueiro. O formato no que se presenta está baseado en publicacións como Primeiras Cantigas de Amor, Papel de Color ou Flor de Diversos, que se editaban en Mondoñedo na década dos anos 30 do século pasado. Un tendal de poesía con poemas e ilustracións feitas polo alumnado do IE San Rosendo e do CEIP Álvaro Cunqueiro, unha exposición de fotografía antiga mindoniense, unha feira dos libros, que estará aberta o sábado 30 de abril e o domingo 1 de maio, e o certame Debuxando Mondoñedo, no que preto de medio cento de debuxantes e pintores retratarán o acontecer da vida mindoniense durante a xornada do sábado, completan un programa integrado nas feiras e festas de As Quendas que ofrecerán outras moitas actividades como a feira de gando tradicional, concertos, verbenas, actividades deportivas e moito máis. Na fin de semana do comezo de maio, son moitos as actividades festivais, culturais, familiares, deportivas que se celebran na Mariña, na Terra Chá ou no Occidente Astur. As feiras e festas das Quendas e a Mondoñedo de Poesía quedan convidados. Bo día.